Converter a Ribeira nun destino emerxente. Este é un dos obxectivos do Plan de Sostenibilidade Turística en Destino presentado esta mañá, que lle foi concedido ao municipio con cargo aos fondos europeos Next Generation. En total, preto dos 2 millóns de euros. O plan segue as 4 grandes liñas de planificación turística hoxe en día, como son sostenibilidade, accesibilidade, eficiencia e digitalización. Ribeira, os retos que ten o seu turismo, o resto que ten a súa sociedade, pois son os mesmos que teñen todas as cidades no ámbito no que nos desenvolvemos en esta Europa, que ten eses principios que todos e cada un de os nosos proxectos ten que levar adiante, non? Unha Europa verde, unha Europa sostible, unha Europa e un concello pois que sea eficiente, que unha Europa e un concello que teñan precisamente o que é a competitividade a través de as fórmulas participativas como algo importante e sobre todo tamén unha Europa pois digitalizada. O proxecto, que deberá executarse no período 2022-2024, engloba un total de 15 accións a desenvolver, entre as que se inclúen a rexeneración e posta en valor do entorno litoral do municipio, a recuperación do patrimonio etnográfico ou a creación de produtos turísticos que destaquen os seus principais atractivos, a creación do Museo do Mar, a humanización do entorno do Faro de Corrubedo ou a creación dun miradoiro e punto de interpretación da paisaxe en Punta Castro serán algunhas das actuacións contempladas neste plan. Dende a Xunta destacaron a importancia deste proxecto, un dos mellor valorados polos técnicos, o que lle permitiu ser un dos seleccionados en Galicia. Segundo el, proxectos como este contribúen a enxalzar o turismo tranquilo en contacto coa natureza e respetuoso co entorno, que Galicia xa ofrecía e que converteu a esta comunidade en destino de moda este pasado verán. Cambiaron moitas mentalidades. Creo que Galicia ten unha enorme oportunidade en materia turística, pensando en tanta xente que antes iba a outros lugares e agora se fixa en os tesoros que temos en Galicia, porque se buscan outro tipo de cousas, se busca máis contacto coa natureza, máis turismo tamén cunha conexión cultural, menos masificación. O Camiño de Santiago, sin ninguna dúbida, é unha enorme oportunidade, todo o que ten que ver co Xacobeo, e temos un ano por diante para aproveitalo, pero tamén moitísimas cousas que, sin estar relacionadas directamente co Xacobeo, sí que están relacionadas con Galicia. Bueno, eu o levo dicindo moitos meses, pero que as cifras nos dan a razón. Galicia está de modo, que temos que conseguir e que siga estando durante moitísimo tempo dende o punto de vista turístico.